Agora mesmo teléfono libre porque imos falar con dos mozos máis famosos de España e, por suposto, da Arousa, que son irmáns, ademais, Borja Mina e Raúl Santamaría. Boa tarde. Hola, moi boas tardes. Boas tardes. Agora nos contades moitas cousas que queremos falar con vos, pero antes de nada, Borja, dinos que o próximo luns vas a estar con nós no programa para inaugurar o Ascendido do Nadal. Sí, efectivamente, Raúl e Bruno non poden, pero en representación dos tres ali está eu para inaugurar o Nadal e prender o alumeado do que anda aí. Vou con vos. Pero se aquí. Eu traio un mechero, e o resto. Aquí non é Vigo, aquí dentro, mira, hai dúas ou tres nomás. É fácil de alumbrar. Aquí vai haber luces, Galeano, non te preocupes. Que tal, rapaces? Creo que estuvestes foi onte nunha gala tamén, unha gala benéfica. Sí, onte estuvimos nunha gala daqui de Vila García contra, bueno, a favor de Cáritas, que estuvo moi animada. Bueno, como estades? Despois de, bueno, iba a dicir shock. Bueno, claro, creo que era Borja Mina o que dicía, home, isto algún día tiña que acabarse, pero bueno, non deixa de ser un cambio para vos, porque xa estabades acostumbrados a eso, non? Claro, sempre que nos preguntan como estamos, pois dicimos o mesmo. Foi unha pena, pero sobre todo o sentimento que temos os tres é tamén un pouco de liberación, de poderse retomar a vida, de poder desfrutar do premio cando o cobremos e descansar, que xa facía falta. Que quere dicir cando cobremos? Que, bueno, como na maioría de programas de televisión, teñen aí uns meses de tempo para facer ese pago, que normalmente suelen agotalo. Que lista é a xente que traballa na televisión, Espectacular. Que nos teñan amarrados hasta febreiro. É que había xente que pensaba que vos iba descobrando todos os días. Sí, eso nos decían, que xa gastaste o premio, non. Aquí ata rematar e pasados 3 meses non vemos un euro. E ao fin e ao cabo unha inversión, porque vos dos preparabades moito para cada programa. Estamos vendo agora a cifra, 2.630.177 euros, e moita xente tamén se pregunta, xa sei que comentastes, pois canto vos quedades, canto vai para Facenda, canto vai en impostos, canto vos queda para cada un dos tres. Sí, eso, Raúl e Bruno son os que levan mellor a conta. A ver, é que a xente nos di, xa sodes millonarios. A ver, é certo que é un colchón moi importante de cartos para, sobre todo, mozos como a nós, da nosa idade, pero, claro, en televisión ves eses 2.630.000, primeiro o divides entre 3, vai a 800 e pico mil, e logo chega a Facenda, pois que Facenda que se leva pois case un 49, entón sobre 460.000 euros para cada un. Pero va de levar os mismos tres ou que? Home, si queren repartir un pouco máis conmigo, non lle digo que non, Imagínate que vos pelearades a ver como se reparte. No. Si hai que facer contas a ver quen adiviñou máis palabras en este ano e medio e repartimos proporcionalmente. Claro, ademais, o obxectivo inicial era destinar os cartos que gañarades, non sei se contaríades con levar semellante suma, pero para unha asociación, non? Que levades moito tempo colaborando, que, digamos, o obxectivo era poder alugar un local para esa asociación e agora o obxectivo creo que está máis que cumplido, podes aspirar a máis. Sí, a idea era, bueno, como dis, primeiro quizás alugar, logo mercar. Sí que é certo que xusto coincidiu que alugamos porque decíamos, aquí non perdemos nunca, vamos ir xa asilizando e comezando. E xusto alugamos e as 2 semanas é cando perdimos. E agora temos un ano aí de aluguer que temos que cumprir, pero bueno, si a prioridade sigue sendo Arousa Moza e nada, agora de aluguer, a ver como funciona, se a xente responde e o gallá se quede pequeno este local que acabamos de coller. Destelle moita volta porque perdestes ou xa olvidastes? A ver, nós cando falamos, moita xente di que nos deixamos perder, que nós queremos aclarar que non é certo. Deixaronse perder, hombre. Muchos están dicindo aquí que se deixaron perder. Pero por qué? Por que o dice a xente? Por que o pensa? Porque despois de tanto tempo, pois tivemos, é certo que un día malo, fixemos na complicidade gañadora que é a proba eliminatoria, pois poucas palabras, non tiñamos adoitado de facer tan poucas, sobre todo indo de primeiros, pero coincidiu así, tivemos un día malo, e había moita xente tamén que dicía que Jon estaba un pouco serio, pero bueno,
Son moitos programas que se gravan a diario e hai programas pois que a actitude tanto nosa como do presentador pois é diferente, pero foi un programa con toda normalidade, simplemente que non tivemos esa sorte ou esa facilidade para facer as palabras e gañaron nos por unha. Bueno, de todas maneras é algo histórico que fiestes digo, a nivel da televisión de España, de todo o país. O sea, esa cifra que estamos vendo aí, gañada nun concurso, é algo realmente histórico e iso fala da vosa complicidade e da vosa capacidade e do voso talento, non? Para iso. E iso, ao final, é o que vai quedar, non? De que alguén fora capaz de gañar todo eso. Parabéns, eu creo que todo o país está moi orgulloso de vos, máis aí en Villa García, me imagino, non? Que a xente está loca con vos, non? Sí, moitas grazas primeiro, e despois a xente pois encantada, porque claro, ao final pois foi ano e medio en televisión e nós non só levamos o nome Mozos de Arousa, senón que dende o principio pois quixemos promocionar iso as nosas festas, o que en Vila García, os equipos deportivos. Si, non só Vila García, senón tamén da comarca e aproveitar pois facer da comarca de Galicia, de Vila García, pois esa publicidade que no tempo que tiñamos. E así foi. Non só de Villa García, os tres, Bueno, que claro, muchos galeanos son de Cambados, son veciños vos. Claro. Algún é de Vilanova, polo menos. Non, facemos moitas cousas en Vilanova, pero somos os tres de Vila García. Pero galeanos, a verán eles de Nafero. De Vilaxoán tamén, pero pertence a Vila García. É de San Miguel de Deiro tampouco. Tampouco. Tú vestes logo ali nas festas de ali, non? Claro, exacto. Ao final, pois, sempre que nos chaman, pois, estivemos en Meaño, en Vilanova, Ribadumia, entón, pois, aproveitamos no programa e falamos tamén desas localidades, dos actos aos que vamos, entón, por iso... Fantástico. Pero non ser, somos de Vila García, vivimos en Vila García os tres e nacimos aquí. Pois Raúl, bueno, moitísimas grazas aos dos, Raúl e Borja, agardamos aquí o día 9 e tenos que contar máis cousas, que víamos aí tamén ese titular desa polémica tamén coas badaladas nesa cale, e tamén nos anunciarás onde ides estar dando as badaladas, que penso que é un lugar que vos fai moita ilusión e a nós tamén. Moitísimas grazas, unha aperta e parabéns. Parabéns, un aplauso para vos. Un fenómeno, un fenómeno.